Señoras e señores, benvidos a Gali Fútbol. Non só entrevistamos aos xogadores, aos protagonistas nas bancadas, tamén hai señoríos. Neste caso, o alcalde de Salceda de Caselas quixo estar nos primeiros minutos, na primeira mitade, si que estivo nese Caselas Erizana. E no descanso falou pros micrófonos de Gali Fútbol nunha entrevista que lle fixemos. Falamos do Caselas, pero tamén falamos da axuda ao equipo de fútbol. Queren escoitalo? Aí lles vai o amigo Besada falando para Gali Fútbol, para Nel Fernández. Estas son as súas verbas. A verdade estamos moi contentos este ano, están xogando moi ben ao fútbol, ademais xente nova, xente moi tardera da casa. Eu creo que por aí é por onde deben ir os tiros, non? Nun concello como Salceda, pois hai que apostar pola xente e os cartos que se inviste e o concello ten unha aportación moi importante no orzamento anual, pois eu creo que debense de quedar aquí. Un bonito partido de fútbol, ademais co Erizana, que por certo me está sorprendendo, un moi ben partido, sentados no campo, pero bueno, creo que o Caselas está sendo superior e este ano a verdade é que estamos contentos coa tempada que está realizando Caselas. Decía Maniña que tivo outro día nestos tempos de crise, ¿no? Que recortaches un pouco, ¿no? As axudas, ¿no? Ben, afortunadamente recortei un pouquiño porque a situación económica é a que... Normalmente o que fai eso non acude moitos campos de fútbol para que os veciños e os seguidores, ¿no? Que lle teñen en vilo, ¿no? Aí. A situación económica é a que é, no Concello de Salceda tamén. Temos que facer un esforzo entre todos e evidentemente hai prioridades máis importantes que o fútbol. O fútbol evidentemente representa, porque o Caselas neste caso pues, non só é no mundo do deporte, senón tamén a representatividade do Concello. Pero bueno, facendo un pouquiño entre todos un esforzo, a verdade é que o Concello leva moitos anos aportando diñeiro, ten o mantemento do campo, ten personal dedicado ao campo tanto este como o Penedo Redondo, e bueno, este ano tocou un pouco de recorte, pero penso que adaptándose como lle toca a todo o mundo, a todas as familias e a todas as circunstancias, pues bueno, Caselas está facendo unha boa tempada e esperamos que nos próximos anos pues, podamos facer un maior esforzo, neste caso, dedicado ao mundo do fútbol e ao equipo representativo que é o Caselas. Pois aí estaban as verbas do alcalde de Salceda de Caselas, Marcos Besada, falando para Gali Fútbol para Antena Louro. Aquí, as entrevistas. Seguimos co deporte. Aí estaban as imaxes dese partido do domingo. Caselas 2, Erizana 0. Berto e Rubén, os autores dos tantos. 2 golazos. O primeiro de falta directa e o segundo xa contra o final. A esquerda da portería defendida polo cancerbeiro do Erizana. Sigan conosco, Gali Fútbol. As imaxes do fútbol esta fin de semana. Seguimos nos campos. Os xoves 6, 7, 8, fin de semana no Carballo en Atios. Os máis xóvenes xogando ese torneo do Nadal. Aí estarán as cámaras de Gali Fútbol.